Ola, que tal? Imos facer o noso habitual repaso polas novas que nos deixa a semana en Santiago, unha semana na que a crónica política volveu centrar unha parte moi importante da nosa atención. Comezamos a semana coñecendo a configuración do novo goberno Compostelán e rematámola sabendo que Compostela Bertat decidiu cesar os directores de área que foran nomeados polo PP. No medio, a polémica entre Compostela Aberta e o BNG pola intención real dos primeiros de que os nacionalistas formaran parte ou non deste novo executivo Compostela. Xa fora do Pazo de Raxoi, houve outras moitas cousas das que se falou esta semana. A Universidade foi protagonista porque primeiro presentou a súa oferta académica pro vindeiro curso e segundo porque o reitor puxou novamente sobre a mesa as súas demandas en materia de financiamento. Nos últimos días tamén se falou da dieta atlántica porque se ten comprobado os seus beneficios para a saúde e no marco deportivo presentouse unha nova campaña de abonados dobrado. E do Bradoiro. todo isto moito máis poderán ober nos vindeiros minutos. Atrás quedan xa as celebración se toca poñerse a traballar. Na súa primeira rolda de prensa como alcalde, Martiño Noriga deu conta da estruturación do novo goberno que se divide en nove concellerías. O novo rexedor repartiu as áreas polos perfis profesionais dos seus compañeiros de candidatura. Pero creo que unha cuestión é a experiencia institucional, outra cuestión son os perfiles profesionais que son absolutamente solventes e que moitas veces se misturan. Non? Neste, neste sentido, esos perfiles profesionales, ese grado de coñecemento, pois eh, sinala tamén eh, o, que, o que o reparto de áreas e vencella esos perfiles profesionais o, o, o reparto, o reparto de, de áreas. Hai a maiores no reparto de áreas tamén un, unha, unha cuestión filosófica. Eh, é necesario facer un reparto de áreas, é necesario facer unhas delegacións para un funcionamento unha institución, pero que non podemos eh, xerar un modelo de goberno acantonado nas diferentes áreas e que non teña un funcionamento tamén baseado na cooperación. Así, María Rozas farase cargo da área de economía e facenda, xunto ca primeira tenencia de alcalde, mentres que Jorge Duarte será o encargado de dirixir todo o que ten que ver con urbanismo e mobilidade e terá a segunda tenencia de alcalde. A terceira tenencia será para Branca Novoneira, que se fará cargo do departamento de acción cultural que inclúe festas. Xanduro terá responsabilidade de medio ambiente e convivencia a nova nomenclatura correspondente a seguridade, dicir, policía local, bombeiros e protección civil. O organigrama péchase con Manolo Dios a cargo de educación e deputado provincial, Marta Lois a fronte de promoción económica, emprego, mercados, comercio e turismo, Concha Fernández, dirixindo políticas sociais e noa morales con xuventude, deporte e benestar animal, e Rafa Peña, cas delegacións de medio rural e a brigada de obras. O alcalde asume personalmente as áreas de réxime interior, lingua, relacións institucionais e participación veciñal. como é unha cuestión moi importante que señalamos durante a, a, propia campaña que fixemos, eh, bueno, pois, eh, convertemos de maneira en coluna vertebral do novo goberno como é o da, o da participación. Non? E, polo tanto, o que é participación en relacións veciñais vai estar tamén vencellado a alcaldía, tamén como un compromiso de facer desa participación algo fundamental e de tecer esa rede de cidadán corresponsabilizada cunha nova maneira de facer, cun cambio de políticas de fondo. Pola súa parte, a xunta de goberno foi nomeada nun modelo reducido con seis representantes a espera do que dean de si as conversas co BNG e o PSOE de cara a posibles pactos de gobernabilidade. Evidentemente, logo nas conversas, ese tipo de cuestións está totalmente aberto. Non é únicamente eh, se pecha a posible colaboración ou a, os diferentes acordos co BNG unha cuestión de entrada ou non de xunta de goberno. Habrá que falar do outro tipo de cuestións. Si hoxe a, a Asamblea de Compostela Aberta nos manda os homes e mulleres de, do grupo municipal a, a poder facer ese tipo de ofertas, pero eh, non está na prefixado, hai espírito colaborativo e non únicamente está vencellado a cuestión dos socos na Xunta de Goberno, que si sí que o deixamos por unha cuestión de simbolismo en eh, diante de que non é necesario cubrir a totalidade das prazas de momento. O que aínda non está decidido é en quen recaerá portavocía do goberno nin como se repartirán as dedicacións exclusivas. Neste senso, Noriega ten previsto reunirse nos vindeiros días co resto de grupos para pechar estes e outros asuntos. Ca polémica aínda viva sobre a ausencia de Martiño Noriega na ofrenda do Antigo Reino de Galicia o Santísimo Sacramento en Lugo, o PSOE vender solicitarlle o novo alcalde unha reunión da Xunta de Boceiros co obxectivo de clarificar como se van a organizar os actos do 25 de Xullo, e é que Paco Reyes ten claro que a marxe de opinións persoais, o alcalde ten a obriga de representar os cidadáns. Dende absoluta defensa por parte do Partido Socialista da laicidade das institucións e a absoluta defensa da neutralidade confesional das actuacións dos, dos organismos públicos, o Partido Socialista apoia a participación dos alcaldes e as alcaldesas, dos concelleros e das concelleiras naquelas, eh, naqueles actos eh, de recoñecido eh, valor cultural ou valor popular. Non? e, polo tanto, dentro de logo nos entendemos e o Partido Socialista propón a participación nos diferentes actos do 25 de xullo. Reyes quixo lembrar o papel dos alcaldes socialistas que pasaron polo pazo de Raxoín estes actos, xa que, a pesar de proclamarse non crentes, participaron na ofrenda do apóstolo. O voceiro do PSOE amosou ademais a súa preocupación por como lle poida afectar o consorcio a relación entre o Concello e a Casa Real, xa que este organismo, na súa opinión, atópase na UBI que hai que lembrar. Como o ganado desde logo non o o que creo eh con toda a sinceridade que se a intención última de Compostela aberta era chegar a un acordo estable de goberno desde o primeiro día, eh, creo que o disimularon bastante ben. Di non sentirse enganado, pero Rubén Cela non oculto o seu malestar despois de coñecerse a configuración do novo executivo local. Primeiro, porque Martiño Noriega non tivo a ben informar previamente o BNG, mal a seguir en negociacións de cara a un posible pacto de goberno. E segundo, porque o reparto de tarefas é tan detallado que fai pensar que non é tan provisional como dio o alcalde. Agora ben, o grado de concreción da equipa que se nos presentaba no día de onte, incluindo aspectos que para nada son indispensables na xestión ordinaria deste Concello no curto prazo, como eh, o nomeamento xa das tres tenencias da Alcaldía ou outro tipo de cuestións, para nós o que evidencian é que non se trata dun goberno provisional, senón que a concreción pois, dunha decisión de iniciar en solitario o goberno municipal de, de Santiago. Iso sí, o Concelleiro Nacionalista recoñece que Compostela Aberta está lexitimado para levar a cabo a estrategia que considere oportuna, pero advírtelle que o diálogo non é unha opción nun goberno en minoría. Consciente de que os dous concelleiros do BNG tampouco serían un garante de estabilidade do Executivo dendo punto de vista numérico, Cela apela a experiencia na xestión que teñen os nacionalistas en Santiago. O Edil lanza unha mensaxe clara a Martiño Noriega. Gobernar con 12 concelleiros é difícil, pero facelo con 10 é o moito máis. O BNG, di Rubén segue aberto ás negociacións porque ese é o mandato da súa Asamblea. As obras de reurbanización da carreira do Conde continúan no ollo do furacán e que nos últimos días aparecía na zona unha conducción de fecais do século XIX. Ainda que carece de valor patrimonial, non son poucos os que se paran a observar este xacemento que será coberto de novo. Os traballos avanzan a bo ritmo e xa se pode intuir como quedará a rúa tras esta polémica remodelación. Os cidadáns agora xa feitos as obras parecen máis convencidos de que a actuación pode mellorar o estado da rúa. Non sei exactamente calea milloria que se pode dar a isto. Non cabe duda que, para tonalizar a calle e arreglarla, é bo. Despois, o que se vai a facer desde eh, de a rúa hasta arriba, eh, non sei exactamente como vai a quedar. Eu espero que os técnicos están para algo e que saben o que fan e que, indudablemente, eh, vai a quedar millorada. Mellor porque era unha zona antiga na que facía lle falta pois remodelacións novas. Pois en momento non se ve moito, pero vamos, parecíame innecesarias algúnas cousas que se fixeron. Eu creo que moi ben, é necesario, ademais, porque isto era unha rúa que non estaba condicionada e penso que vai quedar moi ben, ademais, si é si, o correcto todo. Sospeitábamos que a dieta Atlántica Galega era beneficiosa para a saúde e o primeiro ensaio clínico respecto vende demostralo. Elaborouse no marco do proxecto Galiat, no que participaron sete grupos científicos e seis empresas baixo amparo do CSIC. O estudo de levou a cabo con máis de 200 familias do Concello da Estrada e quedou demostrado que a dieta Atlántica contribuía a reducir o colesterol e a baixar de peso. Obtuvimos una disminución de 11 miligramos partido por decilitro en el colesterol en el grupo de mujeres y en el grupo de niños. En los varones la disminución fue más modesta pero significativa. En segundo lugar, analizamos la diposidad y el índice de masa corporal de las familias. Pero por primeira vez este ensaio clínico combinouse ca investigación das propiedades de determinados produtos como viño ou aceite elaborado con olivas autóctonas galegas. Os estudos concluen a presenza de sustancias que poderían ter efectos antitumorais. Entre todas as moléculas han destacado las proantocianidinas de los vinos, que en algún caso han tenido un bueno, pues bastante un gran efecto. Hablo a nivel in vitro. Y son ensayos previos, hay que tenerlo muy claro, pues han tenido bastante efecto en algunas líneas celulares de cáncer de mama y de próstata. También los glucosinolatos presentes en los grelos y las berzas, el hidroxitirosol presente en, en, las, en la aceituna. O abeiro deste estudo avanzouse na elaboración de aceite con sementes de uva que teñen un gran potencial organoléptico e saudable. Tamén se demostrou a posibilidade de reducir o contido graxo do queixo introducindo granulos de kéfir. E comprobouse que os grelos e as berzas que son sementados en outono teñen unha maior capacidade antioxidante. Por último, descubriuse unha bebida probiótica pro gandobacún que mellora o peso dos animais e que xa vai ser comercializada. eu enganado desde logo non, o o que creo eh con toda a sinceridade que se a intención última de Compostela Aberta era chegar a un acordo estable de goberno desde o primeiro día, eh, creo que o disimularon bastante ben. Con estas palabras, Rubén Celamos abaontos o seu malestar despois de que se anunciara a configuración do novo goberno compostelán, un malestar que o alcalde non entende porque cree que era o seu deber garantir o funcionamento ordinario do concello. Martiño Noriega di non querer alimentar polémicas e insisten que as relacións co BNG e tamén co PSOE son boas. Non hai ningún interés en xerar polémica, non? Eu creo que o ambiente de diálogo é bo, tanto co PSDG como co BNG, e co BNG é certo que pola súa disponibilidade está todo aberto na busca de fórmulas de gobernabilidade, e o que foi a designación de áreas, en todo caso, tiña unha vocación de non paralizar o que a Administración local, de dar cobertura a todas as áreas, ni nos entendemos que non é incompatible co proceso de diálogo e seguiramos explorando eh pois esa vía para buscar fórmulas de gobernabilidade sin xerar expectativas O alcalde segue sen descartar nada, ningún pacto estable de goberno, nin acordos puntuais. Martiño Noriega lembra que a Asamblea de Compostela Aberta acordou facerlle unha proposta concreta ao BNG e expresou o seu desexo de que os contactos queden resoltos nas próximas semanas. En todo caso, o rexedor dixo non querer crear altas expectativas e convencido de que todos os grupos da corporación teñen a vontade de garantir o bo funcionamento do Concello de Santiago. Ainda ven de aterrar na Concellería, pero Manolo Dios coñece ben o persoal do Departamento de Educación. O Novedil está moi contento co equipo co que vai traballar nos vindeiros anos que dixo está volcado na mellorada calidade da educación pública. Non en tanto, Dios entende que é urxente reforzar a Concellería con máis persoal. Nos consideraríamos que poderíamos resolver os, o, digamos, o que son as necesidades do, do Departamento con un técnico e un administrativo con eso, digamos que podíamos eh, relaxarnos un pouquiño e empezar a traballar con moita máis eficacia. Non? E eu creo que eso vamos a intentar desbloquealo nos próximos días. Manolo Dios quere cumprir punto por punto o programa electoral de Compostela-Berta nesta materia con iniciativas como reactivar o Consello Escolar Municipal, a creación dunha escola de pais ou que ampliación da redes de escolas infantis abriendo unha en Santa Marta e outra no Castiñeiriño. O máis urxente agora será sacar adiante as obras de mantemento dos colexios. Vamos lógicamente, a priorizar agora mesmo eh, no tempo de verán o que son obras e mantenimento de centros, que esa é a principal preocupación de calquer concelleiro de educación eh, en, este, en esta época do ano. Eh, temos moi pouco tempo para abordar os temas que teñen que ver coa mellora e as reformas dos centros escolares e a eso nos imos adicar eh, nos próximos, nas próximas semanas. Non? Outro dos asuntos máis inmediatos é o bo funcionamento do programa de conciliación que se inicia o LUNS e a renovación do servizo de comedores. Como deputado provincial, Dios comprometeuse a desbloquear a asignación que permita ao fin a apertura da ludoteca de Fontiñas. O concelleiro facía este repaso nunha rolda de prensa na que deu conta do premio institucional concedido ao Departamento de Educación no marco dos Premios Nacionais de Curtametraxes de Educación Viaria organizados polo Real Automóvil Club de España. O galardón foi concedido en reconhecemento o labor en prol da educación e da seguridade viaria deste departamento municipal. Despois de unha larga temporada sigo teniendo a mesma sensación que o primer día. O Obradoiro perdeu na última temporada preto de 500 abonados, así que a través do camiño da ilusión que é o lema da súa nova campaña, o club quere recuperar masa social, consciente do gran esforzo económico que supón para os xareiros. A afección é un dos eixos para sosterse na máxima categoría do baloncesto e tamén un dos piares fundamentais para os éxitos deportivos do equipo, como así o recordaba o adestrador Moncho Fernández. es fundamental para nosotros el apoyo del público. Creo que este año, más que ninguna temporada, eh, ha sido fundamental el apoyo del público para muchas victorias. ¿no? Hemos hecho la mejor temporada en casa y yo creo que hay cuatro o cinco victorias que hubieran sido imposibles sin ese apoyo al final del público. ¿Qué quiero decir con esto? Que, que en las otras no fue fundamental. Siempre es básico, pero, como he dicho en alguna rueda de prensa, si si non weramos jogado en casa este partido non lo hubiesemos ganado para nosotros la afición, y me repito pero es la verdad es una razón de ser O club mantén os prezos 590 euros nas tribunas retractis, 505 nas tribunas 1, 360 nas tribunas 2 e 250 nos fondos, prezos todos condicionados a distintos descontos dun 10% por renovación, un 30 pros que gocen ainda de privilexios de accionista e un 5 extra por renovar antes do 15 de xullo. Non son as únicas reduccións, xa que esta mañá recordaronse outras vantaxes por ser amigo da Fundación Heracles, por traer novos abonados, ou por xestionar os carnés en grupos especiais. José Ramón García, membro do Consello de Administración, tamén se comprometeu coa peña que máis ruido fai no multiusos de SAR, zona norte, a facilitar o seu abono e unha aposta persoal porque considera que son importantes e entende que económicamente para moitos non é viable poder facer o carné. Pagaremos unha parte moi importante dese de abono. Pero, como os digo, con un gesto particular, eh, personal, a lo mejor acaba sendo societaria en una de mis sociedades o es particular. Pero nosotros queremos hacer ese gesto y lo que quería hacer porque realmente yo, como os digo, que ya han pasado muchos años dentro de este club, he sentido el apoyo personal de todos y cada uno de ellos desde que estuve en este club y creo que para el club es muy importante su presencia, no en 40, sino en ciento y pico personas. Y esa peña crecerá y esa peña espero que este año ...pues sea más grande, que animen más, que si pueden ser, compren otro bombo. E mentre se pon en marcha a campaña de abonados, tamén se segue a traballar na configuración do equipo, un equipo no que despois de cinco temporadas, unha delas na Lep Ouro, non estará un dos xogadores máis queridos en Santiago. Alberto Corbacho despedíase mediante unha carta da aficción, ainda que pro seu adestrador, como era de agardar, houbo unha despedida persoal. E o único que me bueno, produciu foi tristeza no? dentro do punto de vista de adestrador, non? Porque perdemos un xogador eh, que, bueno, que estivo con nos dende, dende o principio. A miña conversación privada con Alberto, é a conversación entre Alberto e Moncho, non? Entre Moncho Fernández e, e o número 33, non? Esa, por suposto, que tiven esa conversa con Alberto e, e a nosa intimidade, pero nada moi lonxe de que teñas moita sorte, grazas, etc. etc. nada que non, que non dixera o noso presidente ou este a tua casa, a xente querete, nada, nada máis, máis non xa de iso, non? E entón, pois, por suposto que falamos, claro. E xa sen corbacho a vida segue, así que se queren continuar no seu asento para a temporada que ven, terán no reservado ata o 31 de agosto, cando quedarán liberados. O abono inclué tamén unha camiseta especial para acudir á Copa do Rei, que se celebra na Coruña o vindeiro ano. O secretario xeral de universidades asegurou no Parlamento que a Xunta aportou 2.200 millóns de euros o plan de financiamento do sistema universitario pro o período 2011-2015, 95 millóns de euros máis do previsto. Pero os reitores non parecen estar de acordo. Onto da Coruña denunciaba ter recibido case 4 millóns de euros menos e ordeaba conxelar todos os gastos da institución. Oxe, o reitor da Universidade de Santiago aseguraba que a OSC non recibiu máis do previsto o que estaba estipulado si se, si se ten recibido o que acontece é que si houve reaxustes que ao final pois eh, a veces nos colocan eh, probablemente con respecto ás cifras que estaban pactadas pois hai algunhas diferencias pero son reaxustes eh, técnicos e que se foron producindo ao longo da, da, da implantación do plan e do desenvolvemento do plan Juan Viaño non prevé ter que adoptar medidas tan radicais como a da Universidade da Coruña e salienta que a USC cumpriu estritamente o seu plan de equilibrio económico-financeiro. O reitor lembra que se está negociando un novo plan de financiamento ca xunta e aproveita para facer as súas reivindicacións. A súa financiación, como vostedes saben, é ben insuficiente, é moi insuficiente. E estamos pelexando por unha por un plan de financiación que primeiramente e antes do reparto ás tres universidades debe de contemplar unha financiación suficiente e maior de que atuvemos ata agora. Estás en no un momento de, de poñer en riba da mesa criterios e eh, eh, formas de reparto. Como vostedes saben, tamén a nosa universidade abogou sempre por utilizar os resultados como criterio de reparto. A marxe do financiamento, Viaño lembrou que o próximo día 26 se celebrará unha reunión de asuntos académicos da Conferencia de Reitores das Universidades Españolas. Na orde do día a polémica conversión dos graus a tres anos a que sopoñen aos responsables da maioría das institucións académicas. A Universidade de Santiago ofertará no próximo curso 48 graus, tres títulos propios, 63 másteres e 54 programas de doutoramento. A principal novidade é a estrea de oito dobres graus. Deles, no campus de Santiago, ofertaránse os de Bioloxía Química, Comunicación Audiovisual Xornalismo, Dereito e Relacións Laborais, Enxeñaría Informática Matemáticas, Física Matemáticas e Física Química. O reitor asegura que esta oferta responde a unha demanda social. Como decía, a principal novidade son os oito graus, son os oitos dobles graus, e que atende a unha demanda social que entendíamos que era moi importante, e eu creo que van a supoñer, como digo, unha oferta moi demandada pola, pola sociedade, e que entendemos que, ainda que o número de plazas é reducido, entre 10 e 20 en cada unha delas, fixemos un gran esforzo. A matrícula terá que facerse por internet ata o 3 de xullo, no caso dos novos alumnos, e o día 7 de xullo comeza o prazo pros que teñen que continuar os seus estudos. No curso pasado, na USC estudaron máis de 27.500 alumnos, case 6.500 no primeiro curso. Dos alumnos, preto de 2.400 foron estranxeiros e máis de 1.500 españois de fora de Galicia. Como ven sendo habitual nos últimos anos, as mulleres son maioría entre o estudantado da Universidade de Santiago, desta vez máis do 60%. Tras as eleccións do 24 de maio moitas cousas mudaron e dende a mesa pola normalización lingüística agardan que tamén camen as cousas na reactivación do uso do galego. Dende o colectivo piden dende xa que os concellos apoyen institucionalmente a nosa lingua e se coordinen a hora de implantar novas políticas. A mesa xa solicitou reunións cos alcaldes das sete grandes vilas galegas co obxectivo de poñer en marcha medidas concretas o que vimos de facer xa hai un par de días, xa temos resposta por parte de algúns concellos, é solicitar reunións en primeiro lugar os alcaldes e eh, alcaldesas das sete principais eh, cidades de Galiza e a partir de aí comenzaremos unha eh, rolda de entrevistas con eh, alcaldes e alcaldesas para comenzar a mudar esta situación eh, pensamos que é hora de mostrar unidade en torno á lingua galega, que é hora de darlle un impulso a nivel institucional á lingua galega e encher o valeiro que foi deixando o, o Partido Popular e mesmo as agresións, parar as agresións. Dende a mesa non piden máis que comece a cumprirse a normativa marcada pola lei de normalización, pola lei de uso do galego nas entidades locais e polo plan xeral de normalización. Non en tanto, o colectivo propón medidas concretas que pasarían porque as concesionarias usen a nosa lingua, polo uso obrigatorio dos cargos públicos e a creación de departamentos de normalización lingüística que non existen na metade dos concellos galegos. Ademais, a mesa propón implantar a presenza da nosa lingua na educación infantil. Compostela Aberta comprometerase a rebaixar os gastos da administración local e empeza a anunciar medidas nesa liña. O alcalde vende comunicar a supresión das cinco direccións de área que creara o goberno do PP, das que estaban ocupadas as dúas de urbanismo, a de persoal e a de economía e vacante a de mobilidade. Iso suporá un aforro anual de algo máis de 300.000 euros. Martiño Noriega entende que esas prazas non melloraban o funcionamento do Concello e explica que só se ocupará algunha delas se se considera que aporta algún valor engadido. Non hai en estes momentos vontade de ocupar ninguna, é certo que non se queren amortizar, porque se é necesario ocupala con algún persoal propio do Concello traer alguén, vai a ter que estar moi justificado e a filosofía é un pouco eh, racionalizar a estructura actual eh, en ese sentido, no que ten que ver con direccións de área, porque entendemos que, bueno, a estructura incluso de agora de cinco direccións de área, catro ocupadas, pois pues é excesiva. O cese dos directores de área farase efectivo o un de xullo. Doutra banda, o alcalde anunciou que o Luns reunirase por primeira vez a xunta de voceiros para iniciar as negociacións sobre as dedicacións exclusivas e o persoal eventual. Martiño Noriega non quere adiantar cal será a súa proposta e reitera a súa intención de aforrar custos. Niso, recoñece, tamén terá moito que dicir a oposición porque o seu é un goberno en minoría o aforro non só dependerá da, da, do número de dedicacións de goberno, senón tamén do, do pactado co resto dos grupos. Non? Eu creo que cando se xamos capaces de negociar, se somos capaces de negociar para o pleno de Constitución, co, co, xunto a corporación, como é a miña vontade, podremos facer contas e sí que se vos será dar unha cifra de, de que, que, aforro supón. Pero, claro, é que co, co, proceso de negociación aberto hasta que non o pechemos e si se pecha, non, non vou poder facer esa, esa conta, porque vai a depender tamén do falado. Nesa reunión da Xunta de Voceiros participará Marta Lois, que ven de ser designada portavoz do Grupo Municipal de Compostela Aberta. Martiño Noriega tamén explicou oxe que a súa formación trasladaralle o BNG unha proposta concreta de acordo nunha reunión que se celebrará a finais da semana que ven. Os nacionalistas solicitaron a Compostela Aberta que non houber esa nova xuntanza ata despois da súa asamblea prevista pro xoves. Ademais de avanzar no redeseño da Administración Municipal, o alcalde estás empezando a poñer o día con outros asuntos máis ordinarios. Martiño Noriega referiuse hoxe o malestar dos veciños e comerciantes de Conxo que levan cinco meses sufrindo restriccións de tráfico por mor dunhas obras que non acaban de arrancar as do paso inferior. O rexedor entende o seu enfado e explica que o goberno local xa está en contactos con o Ministerio de Fomento para coñecer cando se van retomar os traballos. Dependendo da resposta, o Executivo tomará decisións con respecto ao plan de tráfico que depende da policía local. Estamos confirmando que a interlocución aberta con o Ministerio, pero máis alá de cal foi o motivo Agora o que nos interesa é saber se si, verdadeiramente o que se nos está a decir vai ser así, vai empezar as obras, e na medida en que empecen as obras o dispositivo de tráfico estará justificado, senón non sin sentido. O 29 de setembro é a data marcada pro inicio do xuizo polo crime da pequena asunta, a vista que tivo que ser aprazada por falta de candidatos para formar o xurado popular foi fixada hoxe novamente despois de realizar un novo sorteo dos membros do citado xurado. Está previsto que o xuizo dure un mes en el dirimirase a implicación de Alfonso Basterra e Rosario Porto na morte da súa filla que apareceu sen vida nunha pista do Concello de Teo vai facer dous anos. No novo sorteo realizado pola sección compostela da Audiencia Provincial da Coruña foron escollidas 20 persoas máis para completar a lista de 36 candidatos necesarios para logo conformar o xurado popular. Agora, ábrese un prazo de cinco días para que os novos aspirantes poidan presentar alegacións en caso de non poder formar parte do proceso. Santiago Futsal da Terra. Ese é o lema da nova campaña de abonados deste club que cada ano nos sorprende coas súas iniciativas. O seu proxecto de cara á temporada que ven foi presentado tamén de maneira particular na Praza de Abastos, precisamente entre produtos da Terra, e que se por algo se caracteriza o Santiago Futsal e polo seu ADN galego. Por iso, e polo traballo e a humildade. A imaxen de Quintela, cosacho, traballando na terra, queremos simbolizar que o principal valor do noso club é o traballo e a humildade. Non é o equipo con estrelas de fútbol, non é o equipo con xogadores que gañen millóns de euros. O futsal está formado por un grupo de xogadores e traballadores que sufren moito para conseguir os objetivos deportivos e económicos que nos proponemos. Así é, eh? no cartel aparece un xogador cun sacho, neste caso Diego Quintela, que fichou por tres temporadas polo Barcelona, pero que continuará unha campaña máis na súa casa. O Arzuán xogará cedido no seu club de sempre, no lugar no que medrou. É un soño para mí, non? Xogar nun, nun equipo como o Barcelona e que se fixe en ti, iso quere dicir tamén o, o, ben que se traballa aquí neste club, non? E... Desde pequeno, fai sete temporadas que estou aquí, eles enseñaronme a xogar, le enseñaron mo que era o fútbol sala e é moi feliz por estar aquí un ano máis cedido. Se o meu primeiro obxectivo cando souben que vir cedido, pois era quedarme aquí. Debo todo este clube, son do Santiago Futsal e eu quería quedarme aquí. O Barça é consciente do, de como se traballa en este clube e eles mesmos xa me dixeron que era unha boa opción quedarme aquí para seguir mellorando. Ora esta campaña os abono Baixanse irán dende os 70 euros para os adultos en xeral, os 25 para desempregados e xubilados, pasando polos 45 para persoas con alguna discapacidade, universitarios ou federados. 20 euros custarán os carnés para a idade xuvenil e 10 para os menores de 13 anos. Non queremos que nadie quede sin poder ver o Santiago Futsal polo precio ou polo coste do abono. Este é a nosa decimoterceira campaña en primeira división e nunca foron tan baratos os abonos. Por eso, a idea que temos esta temporada é intentar encher as bancadas o máximo posible e, sobre todo, a idea de que nadie poda quedar sin ver o Santiago por culpa dos cartos. E ainda houbo máis novidades esta mañá na Praza de Abastos. O equipo lucirá a cor celeste na súa equipación para a próxima campaña e o club introduce na directiva como vicepresidente o profesor da USC que xa ten traballado co Rosalía, Javier Ferreira. Na presentación o Santiago Futsal tamén contou coa presenza da nova concelleira de deportes Noa Morales.